aguanten moito a presión. En volcáns submarinos a moitos, imagínate, 2000 metros de profundidade, ali donde sale toda a lava, viven bacterias, viven microorganismos que aguantan temperaturas impresionantes. O máis, estes interesanos, a PCR se quitou dun organismo que aguanta moito o calor, dunha lagoa que hai no parque de Yellowstone. Ali se quitou o que se chama, que vivía un bicho que se chama Otermus aquaticus, que vivía ali, e foi por lo que lle deron o premio Nobel a Carimulis. Agora o que está máis de moda é un que aparece nun destes volcanes que aguanta máis, que se chama Pyrococcus furiosus. Este aguanta moitos grados, pero cerca de 200, pero non miles. Miles non sei se habrá algún. Sí? Os casos do hermafrodita. Os casos do hermafroditismo é unha cousa que aparece na naturaleza, no ser humano, na persona humana, é unha rareza, pero que aparece de cando en vez. Temos moitas veces problemas en cromosomas sexuais que pode aparecer en casos de hermafroditismo e pseudohermafroditismo. Nós o que facemos nesses casos é o diagnóstico xenético. É xente tan normal como calquera outra cousa, porque o cerebro, que é o importante, non está regulado nos cromosomas sexuais. Sí? Podemos comentar algo do código epigenético? Da epigenética? Sí, mira, nós temos un libro, pero unha cousa é o libro que temos e outra cousa é como ese libro se expresa, e ali ten que ver o ambiente. O ADN sufre procesos que teñen que ver co que se expresa ou non se expresa. O proceso máis importante chamase un proceso químico que é a metilación. Hai outro que é a modificación de histonas, que son unhas proteínas que rodean o ADN. Eses procesos les chamamos epigenética, e son modificacións do xenoma que teñen que ver co ambiente e que influyen na expresión do libro. Somos sempre xenes e ambiente, e a epigenética é o que nos dá o ambiente. Hoxe en día, para analizar as causas dunha enfermedade, moitas veces non basta con saber que lle pasa aos xenes, senón que lle pasa a expresión dos xenes. É por iso importante tener sempre tamén o punto de vista da epigenómica, que lle pasa a metilación. Moitos cancros non é porque ese anato de ADN estea mal, é porque está mal metilado, ou moi metilado. Eso xa produce o cancro. Por iso que non somos nada máis que xenes estruturais, senón modificacións do xenoma polo ambiente, que é a epigenética. Das cales o máis importante que hai que acordarse é a metilación. Que boas preguntas, estou alucinado. Esta última particularmente, sí? Os problemas do corazón normalmente son debidos a plaquillas de grasa por non facer deporte e comer mal, ou por ter problemas ou por fumar, que son problemas ligados co colesterol e coa mala calidad de vida. Outras veces son un pouco hereditarios, todo sempre un pouco hereditario, pero o colesterol moitas veces hereditario. Pero eses son a maior parte dos problemas do corazón. Son infartos de miocardio que se producen porque unhos vasos sanguíneos que dan oxígeno ao corazón, que son as coronarias, túpense con unha plaquiña de grasa. Vale, isto é o problema máis normal do corazón. Que se... Sí? Vos? Unha pregunta boísima. Mirade, os sentimentos, algunhas características psíquicas, sí. O sentimento é algo máis profundo e seguramente pouco. Pero é certo que nós non sabemos moi ben, por exemplo,
uns somos as nosas características psicolóxicas. Hai xente que é máis concentrada, xente que é máis dispersa, xente que está sempre soñando, xente que é moi organizada, xente que sabedes que non ten sentido, os uñas que non teñen sentido do mal, xente que todas estas cousas en parte están nos xenes, en parte están no ambiente. Importa moito a educación, importa moito os teus amigos, importa moito as tuas vivencias. Nos sentimentos seguramente nos xenes pouco, en as vivencias moito máis. En algunhas compulsións, en algunhas tendencias, seguramente bastante nos xenes. Mira, sabemos, por exemplo, os rapaces que teñen déficit de atención e hiperactividade. Isto está moito nos xenes, un 60%. A depresión está un 60% nos xenes. O trastorno obsesivo compulsivo, un 70%. O autismo, un 90% nos xenes. Pero os sentimentos estou seguro que están moitísimo máis no ambiente. O sea, na educación, nas vivencias, en outras cousas. Pero non o sabemos. Se unha persona pode ter unha célula masculina e outra femenina, sí, porque pode complicado, pero pode suceder. Pode suceder que sea un mosaico chamámoslle cando ten células de dous tipos, que unha sea XC, non muller de todo, pero e outra sea XY. Pode suceder. Pero xa te digo que isto de menos na vida. Este tipo de problemas, como son asexuales, valen para pouco, para ben pouco. Digo. Como fixeron? Porque uno non fixen desgraciadamente. Mira, houve alguén que descubriu o código xenético. O primeiro foi como ver o que significaban cada 3 letras. Isto chamamos de códigos xenéticos, porque cada 3 letras codifican unha cousa que chamamos aminoácido. E as proteínas, que son o que nos fai a nós, o que ten as instruccións de todo, as instruccións son proteínas. Eses son aminoácidos. O primeiro grande descubrimento foi alguén que foi impresionante, que conseguiu saber que significaban as 3 letras. A partir de aí se empezou a poder ler todo. O que pasa é que depois sabes que tardamos moito en saber, en poder lelo. Primeiro se entendeu que significaba, antes que poder lelo. Para lelo, nós o que facemos é collemos a lelo, fotocopiamos páxinas do libro, metémolos en máquinas, e esas máquinas, con unha química, nos veñen que é todo complicado, conto así, pero todo é moito traballo. As máquinas xa te dan ATC, TC, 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 e ti colles eso, e xa podes ler. Podes facer manualmente, sen máquinas, pero non na casa. Na casa é complicado. ¿Sí? Espera, que tes un micrófono de hablar. Que por que algunhas enfermidades son máis propensas nas mulleres e outras nos homens? Bueno, eso depende de moitas cousas, pero depende fundamentalmente do sistema endocrino e das hormonas sexuais. Por exemplo, o cancro de mama, os homes poden telo tamén. Hai cancro de mama hereditario, que o sen ese que vos decía que estaba mal, o sen este galego, teñen tantos homes como mulleres. E moitos homes sufren cancro de mama, pero sufren moitísimo máis as mulleres. Por qué? Porque sabemos que os estróxenos, unha hormona femenina, teñen moito que ver. Hai moitas cousas que son influídas polo sistema, polas hormonas, polo sistema hormonal. Por eso as enfermedades son distintas, moitas delas, en homes e mulleres. Esta é a causa principal. Bueno, se non hai máis preguntas. Sí. Que maravilla. Bueno, son os meus institutos preferidos. Vou vir aquí a dar clase eu.
Con diferencia, nunca me fixeron tantas preguntas na miña vida. Pues dime. Boa pregunta. Por exemplo, se temos unha enfermedade que ten un defecto dunha letra, podémola corregir. Eu podo cambiar unha letra por outra. Chamamos de facer mutaxénese dirixida. Podo facelo. O que pasa é que non o podo facer, primeiro non o podo facer en línea xerminal, porque está prohibido. Non podo modificar o xenotipo. Está prohibido por lei, porque senón podríamos crear calquera cousa. E logo xa non o podo arreglar, porque afecta a todas as células do corpo, ou a moitas. O que sí podemos facer é o que se chama unha terapia xénica de sustitución. Os rapaces, hai rapaces que teñen que se chaman menos burbulla, porque teñen unha inmunodeficiencia como se fora un sida ou a bestia, teñen que vivir nunha burbulla metidos. Iso porque lles falta nada máis que unha letra que teñen mal, non sei que a de los sindesaminasa. Nada. Ten unha letra por outra. Este rapaces o que lles fai é o seguinte: se lle escolle médula ósea, se escolle médula ósea de tecidos de osos planos, que hai ali médula, se lle quita, esa médula ósea é a que forma, é por onde salen todos os glóbulos rosos, os glóbulos blancos e todas as nosas células. E se lle infecta con un virus que o temos modificado xenéticamente e que lle metemos o xen correcto de adenosíndesaminasa. Un virus de catarro, normal. Pero hasta que lle quitamos a propiedade de facer catarro. Quitamos o xen de catarro e lle metemos o xen de adenosíndesaminasa humano bo. E infectas a médula e se a volves a meter. E a partir de ali empeza a producir adenosíndesaminasa e se cura. Pero isto, desgraciadamente, podemos facer con poucas enfermedades, porque moitas hai que ir ao sitio concreto e non sabemos ben como chegar. Sí? Hai alguna maneira de previr o cancro? Sí, mira, hai... claro que sí. No cancro, o máis importante sempre é a detección precoz. O cancro son mutacións que moitas veces se teñen que producir por azar, porque xa che digo que por azar se produce. Todo o que poda ser facer que esas mutacións foran menos é bo. Quero dicir, por exemplo, a radiación solar. Eso é a causa importantísima do incremento do melanoma. E que a xente está mirando para o sol todo o santo día. Se ti non estás ao sol todo o día, tes menos melanomas, outros menos tumores da piel. Os alquitrás do tabaco ou de moitas o alcohol, eso fai moito. Tamén son mutaxénicos, hai moitas sustancias de exposición a insecticidas, o seu abuso moitas veces aumenta tamén o cancro. Todo o que sea expoñerse menos a mutáxenos ambientais é prevenir cancro. Tamén facer deporte. O cancro de mama, igual que outros, pero o cancro de mama, sábese que, ademais dos xenes, o ambiente é moi importante. Se sabe que para as mulleres que é moi importante a obesidade, que é un problema grave. Aumenta moito o risco de cancro de mama. Aumenta moito o alcohol, aumenta moito o risco tamén non ter fillos. A nuliparidade, non ter fillos, aumenta o risco de cancro de mama. E logo o máis importante sempre é a detección precoz. Facer as probas que hai que facerse e os controis, os seguimentos que hai que facerse. O cancro é inevitable, porque, mirade, un de cada 3 que estamos aquí vamos a ter un cancro. Isto é inevitable porque é unha consecuencia que temos que pagar polo que vos contaba, a vida. É inevitable terlo. É porque é inevitable morrer. É porque é unha cousa ligada á idade. As vosas edades, os cancros son tremendamente improbables. Pero que a idade, os mecanismos de reparación do ADN fallan. O ADN, cando se produce un erro, hai uns sistemas para corregir, pero que os anos os sistemas fallan. Por iso o cancro é
Canto máis probable, canto máis anos ten. Vale. Dime. Como por exemplo, mira, hai moitas letras no organismo, pero normalmente o que vemos como unha enfermedade non é un fallo nunha letra, é un fallo, pode ser en moitos sitios distintos. Non hai un cancro único, non hai un asma único, non hai unha diabetes única. Son fallos que poden ser en sitios distintos. Porque moitas veces hai moitas instruccións que din a mesma cousa. E pode fallar un, poden fallar varias. Poden medio fallar e o ambiente contribuir a que fallen. Isto é como funciona. O asma, sí, se trata, se cura moito. Moitos de vos tendes asma e están vacunando e facendo cousas a todo o mundo. Bueno, algúns sí, depende cal sea o asma. Moitos asma se curan, outros hai que vivir un pouco con eles. Moitos curanse cos anos. Eu tiña asma a vosa edade, moita asma. Agora non teño nada. Que falla nas células, nas persoas que teñen TDAH? As persoas que teñen TDAH, elas non fallan nin nada. Son persoas tan maravillosas e tan boas como outras calqueira. Teñen unhas características, teñen unhas combinacións de letras que lles fai ter unhas características un pouco distintas dos demais. Moitas veces móvense máis porque non poden quedar quietos. Eu, por exemplo, sempre fun medio desto. Outros non son capaces de concentrarse porque están sempre pensando en cousas, pero eso son cousas moi boas tamén. O que pasa é que moitas veces precisamos concentrarnos para poder aprobar, pero non é ningún defecto, ninguna enfermedade, ninguna cousa mala. É unha propiedade que temos algúns, como por exemplo eu, que teño moitísima hiperactividade, sempre estou con cousas abertas, sou un quieto, teño que estar sentado aquí, andando por aquí, non podo estar sentado aí, todo. Non sei como aguantades 2 horas aquí sentados, tendes mérito. Pero isto é o TDAH, pero non falla nada. Non, únicamente os que teñen cáncer hereditario. Pero eso son únicamente nas familias que teñen moitos casos de cancro de mama e cancro colorectal. Ese sí. Cando teñen 18 anos, podense facer un análisis para saber se teñen o sen alterado, logo van a telo, ou non, logo non teñen máis posibilidades que outra xente da poboación. O resto non se pode saber, nada máis que por detección precoz. Esa proba cubre a Seguridade Social. Ese fai a todo o mundo que ten cancro familiar. Que queren facelo, porque as decisións son de cada un. Moitas veces, moitas enfermedades xenéticas se poden saber antes de telas, pero non ten que pensar se quere sabelo ou quere non sabelo. Moitas veces, saber unha enfermedade que non ten cura é máis unha maldición que un beneficio. Pero outras veces quere sabelo. Por eso, moita xente se lle ofrece sempre a posibilidade nestes casos de sabelo se eles queren. Claro. As mutacións que sufrimos, a mutación é a fonte de evolución. Se non houbera mutación, seguiríamos sendo a mesma molécula de ADN que se dividía do primeiro. A mutación é o que orixina cousas distintas. E o motor principal da evolución é a mutación. Sen a mutación non había maneira. Mirade, os homes cando saímos, aparecemos en África fai 150.000 anos. Se imaginades a Terra como se fora unha historia de 24 horas, o home leva aquí uns poucos segundos nada máis na vida da Terra. E apareceu en África. Ali aparece, para que veas como é éramos claramente negros que vivíamos ali durante moitos decenas de miles de anos. Nun momento apareceu, moitas veces apareceu seguro a mutación do color dos ollos azuis e da pel blanca, moitas veces, pero había xente que aparecía con eso
é unha enfermedade ali, morrían, non podían competir, queimábanse. Pero cando saíron de África e foron a Siberia, ter ali ollos azuis e pel blanca é unha ventaxa sobre os negros, vivían mellor. E por eso é o que dá, sabes que a mutación, a diversidade, é o motor de evolución, é o motor dos nosos cambios, é a vida das especies. Unha especie que non teña variación non pode vivir. E morre. Bueno, sí? Para todos os proxectos de financiación, ou tens para algún do seu bolsillo? Ui, o meu bolsillo, eu no banco teño moi poucos cartos. Pero eu a financiación de investigación non me podo queixar. Conseguimos moito diñeiro porque competimos moi ben. Somos un grupo que producimos moito de investigación. E a fonte que temos máis grande de financiamento é competir en proxectos, todos os científicos competimos polos cartos. E os cartos son limitados. Por exemplo, en Europa di, hai que investigar, sacamos para investigar asma un proxecto de 10 millóns de euros. E logo nos, este é o tamaño medio. Entonces, concursamos grupos de científicos. Chamámoslle consorcios. Pero nada máis que o proxecto lle dan a un grupo. Os outros quedan sin nada. E ti tamén podes concursar individualmente. Os proxectos individuais son máis ou menos de 300.000 euros ou 200.000 euros por 3 anos. Pero tamén danos nada máis que o 10% dos que piden. Entón, tens que estar entre os 10% millores. E así todo é competir. Desgraciadamente, aquí temos pouco financiamento por altruismo. Non hai xente que doe moito. Fortunas, grandes fortunas, apenas dan cartos. En Estados Unidos, o que se chama mecenazgo é casi todo. Os grandes magnates, se vas a un instituto americano, a lista cheo de nomes, de xente que dá cartos. Aquí non sei por qué, non lles dá por daros. E o resto é a investigación que fai a empresa, a industria, que aquí tamén contribúe, que tamén fai un pouco menos que en outros países. Non o sei, pero máis probablemente máis adiante, porque está nada máis que nun ollo. Eso máis ben é máis probable que fora o que falaba ela, de cousas de epigenética, de cousas de metilación ou cousas que acontecen, pero máis adiante, non xenético, non heredable. Sí. Non sei, non se dixeron nada. Pero segurísimo, xa te digo eu, iso chamamos de conxénito, que apareceu no nacimento. Pero non é hereditario. Algo aconteceu nun momento que apareceu, que fixo eso. Que prácticamente seguro non son cambios do ADN, sino cambios como dos acentos do ADN. E non se transmite ni nada aos fillos. Sería complicado saber que aconteceu exactamente. Pero non tes problema ningún. Por eso é importante. Outra unha curiosidade, temos moitas curiosidades nos ollos, moitas veces nos ollos hai moitísimas curiosidades, estas de aquí que aparecen. Pero temos unha cousa divertida, non é bonita na tua vida. Sí? Por qué? Mira, envellecemos porque é inevitable, porque hai un problema, hai varios problemas. Un é que o máis importante, as células se están dividindo todo o tempo, nacendo, morrendo, dividindo. Pero cos anos, as células cando se dividen tamén cometen erros e cambia unha letra de cando en vez, na piel, en todas as células que temos. Esos erros normalmente son corregidos, pero cos anos, o que contaba antes, os sistemas de reparación do ADN fallan. Ese é o principal problema do envellecemento. Tamén
nas células e nos organismos, as células novas que nacen, os telómeros, que é unha parte da célula que controla un poquinho de todo isto, vanse acortando. Vanse acortando naturalmente en cada célula para que morra, pero as seguintes células van saindo con eles máis pequenos, máis pequenos, máis pequenos. Isto tamén programa un poquinho a morte. Estamos programados para morrer. A máxima idade que podemos alcanzar, teórica, non chega aos 130 anos. Bueno, ainda nos queda un marxo de millón. Sí? O que máis me gusta do meu traballo? Contase o que menos, ainda que te iba a sorprender. O que menos, mirades, se vos poño agora a miña senda, alucinades, porque teño que estar hoxe aquí, mañan en París, pasado en Roma, o día seguinte en Washington, e sempre estou volando de lado para outro. Esta é a parte que menos me gusta. Diríades, lévame contigo. Sí, pero de feito moitas veces me pagan viaxe para acompañantes non de ninguén, porque cando eu digo, mira, vou a Los Ángeles, pero vou estar un día, non teño máis tempo. Bueno, a mí non me gusta nada, porque eu onde quero estar na casa en Louro. Pero bueno, este é o meu problema. O que máis me gusta é o que máis me gusta é a parte de gustame máis a parte de investigación que a parte de aplicación. Os enfermos danme pena. Os casos forenses non me gustan nada os medios de comunicación. E sempre nos tocan casos famosos e eu ando escapado. E paso moi mal. Non me gusta nada. Non me gusta, na parte clínica, non me gusta moito o contacto co paciente no sentido de que non me gusta darles malas noticias. En cambio, me gusta moito preguntarme por qué das cousas e botar a imaginación. E me gusta moito estar rodeado de xente de países distintos e de cousas distintas para discutir problemas científicos. Por que temos esquizofrenia? Por que algúns somos hiperactivos? Por que aparece o cancro? Eso me gusta moito. É a parte que máis me gusta, a parte de investigación. Mira, se os parece, non sei, o tempo que se está botando somente por riba, facemos unha última pregunta, se alguén quere, deixamos que xa que está falando da súa xenda, que está ten apretada, creo que hoxe ten unha reunión para sair de aquí. Entón, unha última pregunta, creo que se el quere contestada, ou se bota o tempo por riba. É verdade, me tengo que ir. Pero a verdade é que sou encantadísimo, a ver. Moitas, pero nunca na miña vida, a partir de aquí, o mito de que non preguntan os estudiantes galegos, desfixo. Eu, a primeira vez na miña vida, sí. Bueno, sodes modernos, nunca na miña vida. Parecedes inglés, sí. Si se pode saber? Non. Pero non vos preocupedes polo cáncer, que non ten importancia ningún. Mira, que ten que ver a xenética cas lendas? Cas? Pola información que sei nos medios de comunicación sobre Breogán, o celtismo e todo ese tipo de cousas. Que venga a ser, bueno, a xenética ten que ver cas lendas nada máis que un libro que conta cousas. Do celtismo, o celtismo é unha cousa interesante porque moitas veces non convén misturar ciencia con outras cousas. Non falei de xenética de poboacións, porque non teve tempo. Pero unha das grandes revolucións da xenética é que nos permitiu ver moi ben como se moveron as poboacións humanas, como migramos. Os xenetistas podemos ver como migramos os humanos, como fomos de aquí para lá. Pero non podemos saber cousas que di a cultura. Non podemos saber, por exemplo, que falaban esos humanos que migraban, porque eso non está nos genes. Os celtas é algo que está ligado a unha lingua e a unha cultura. Fundamentalmente unha lingua. Estos xenes non o podo dicir. E convén non misturar as cousas. Nos podemos dicir que a xente que vivía aquí fai 8.000 anos colonizou todo o oeste de Europa para arriba, pero non podemos dicir se esa xente falaba celta. Pero hai moitos historiadores que queren utilizalo para levar a cousa ao seu argumento.
cando realmente os nenes deso non poden falar, porque non falan. Isto que te podo contar deso. Pero algunhas cousas de cultura sí se poden saber, por exemplo, que son cultura tamén. Nos, por exemplo, das cousas que fixemos no grupo, Toño Salas, que é un cientista de poboacións impresionante, un rapaz, averiguou, por exemplo, o enigma dos etruscos, que se discutía de onde os etruscos que viven en Italia, de onde viñeran. El probou que viñan da Anatolia, que era o que decía Herodoto, da antigua Turquía. Descifrou o enigma dos tuaregs, que fan poboacións que teñen aspecto moi europeo, e probou que viñan do norte de España, tamén, despois do período de glaciación. Podemos ver todo o que foi a migración bantú, e seguilo. É como que é un feito cultural ligado a unha lingua tamén, pero que está ligado a lingua porque falaban bantú, e nos poboacións de África falaban todas coisano. E moitas destas cousas se poden facer traballando seriamente da man cos historiadores e cos lingüistas, porque teñemos o correlato. Pero non só que podemos soportar daquelo é que se estende, nada máis. Bueno, foi un gusto grandísimo. Sacados os meus institutos favoritos. Bueno, compañeiros, compañeiras, alumnos, alumnas, gracias por asistir, pero antes da despedida, queremos facer entrega dun pequeno agasallo, porque é o mínimo que podemos facer, dada a humildade ou a gran cercanía deste señor que estuvo aquí. Eu estaría escoitando hasta 7 ou 8 seguido, sin conseguir comer, de verdade. O agasallo que queríamos facer era algo personalizado pola biblioteca. Concretamente son 2 tomos, 2 libros, un dos tratamentos hipocráticos e outro de Galeno. A portada está feita por Secho Sende, profesor do centro, e está dedicado a